Señor presidente, señorías, eu xa non dou crédito ao que escoito. Na primeira etapa da vixencia do Estatuto de Galicia, a existencia desta Cámara e da Xunta de Galicia, a xente do común decía aquelo de a Xunta de Alborno Cortello está mellor. Agora xa non o din porque non fai falta, é tan evidente. Hai pouco tempo ainda trouxéramos unha iniciativa sobre o fraude cometido polos grandes oligopolios que controlan a produción, a distribución e a comercialización, infringindo a lei con subterfuxos diversos da enerxía eléctrica, o fraude do suposto déficit tarifario. Por certo, naquela ocasión baseábanos nun estudio feito por un traballo de licenciatura na Universidade da Coruña. O que pasa é que o señor Núñez pois consideraba que o señor Beiras ou Beiras a secas confundía o Parlamento con a Universidade, porque naturalmente traer nivel universitario a esta Cámara é como botar en margaridas os coches, claro. E non por todos os seus membros, senón por unha sección determinada deles. E o deputado que fixo de portavoz, entre outras cosas, dixo que a culpa do déficit que naturalmente que existía era naturalmente as subvencións ás enerxías renovables. Cal sería a miña sorpresa cando, tempo despois, pero agora despois concretamente, o 18 de marzo de 2015, sorpréndeme unha información a toda a páxina, nun medio de comunicación escrita, onde aparecen, ademais, unha fotografía, Feijó e Gabarró, ante un ponente de 80 metros de altura. Eu non sabía quen era Gabarró, pero logo aquí explicaronme que era o presidente Seica de Gas Natural. O rótulo titular da páxina era: haremos máis parques eólicos en Galicia porque aquí sí son rentables sin subvención. A ver se se ponen de acordo. E naturalmente, cando lín isto e vin a foto, pensei que eran as declaracións do presidente de Gas Natural, porque é o lógico, non? É a lógica de Gas Natural que diga haremos máis parques eólicos porque son rentables subvencións, non necesitamos subvencións. Non, eran as declaracións, resulta que eran do presidente da Xunta, que falaba en nome de Gas Natural en vez de falar en nome dos cidadanos galegos. Ese é o seu rol. Nin siquiera neso teñen cuidado de disfrazarse un poquinho. Pois hoxe traemos outra sobre a fraude nos contadores en toda a Mariña de Lugo, en todo o espacio onde ten a distribución da enerxía eléctrica ese ente chamado Gamasa. Bueno, isto Gamesa ou Gamasa, xa non sei, porque dá igual. En todo caso é Vegasa, perdón. Barras eléctricas galaico-asturianas, sí, non mesmo, tal, todas son iguais. Barras eléctricas galaico-asturianas. Estou por contar o chiste da hiena, de Jaimito, de moito tempo. Pero vou non facer despois, para non perder o meu tempo de intervención. Pero algúns xa saben, cal era o chiste da hiena aquel de si come mierda e jode unha vez ao año, de que carallo se ríe? Cando explicaban la hiena en clase de Historia Natural a Jaimito. Neste caso, o que traemos non é un estudio de universidade, traemos toda a información suministrada por unha sociedade que é Oficina de Defensa e Información do Consumidor Eléctrico. RLF, R/630 son a súa referencia exacta. E que o fai en defensa do consumidor eléctrico, tanto se son fogares, familias, como se son empresas, especialmente pequenas e medianas empresas, que son incluso as máis perxudicadas
valga unha vez a cuestión, porque efectivamente a legislación vixente, que é todo un enguedello de difícil aplicación, porque se presta moitas interpretacións sempre, pois resulta que aínda resulta máis complicada para os entidades empresariales de pequeno e mediana dimensión que para os consumidores, as familias, os fogares. Temos unha relación de recursos de alzada presentados, polo tanto, ante a Administración da Xunta de Galicia dende o ano 2011. Son 90, máis de 90 recursos, 92, coido exactamente. Deses 90 e tantos recursos presentados dende o 2011 até, os datos son o 25 de marzo de 2015, só foron resoltos 2. Os restantes están sin resolver. Bueno, de que se trata? Trátase de denuncias de manipulación reiteradas nos contadores de tipo 4 e toda unha serie de efeitos que aquí se relatan na exposición de motivos dunha maneira resumida de a nosa iniciativa. Unha serie de expedientes que recoñen reclamacións por manipulación reiterada do contador tipo 4 con reprogramación remota, actualización de contador fora do plazo establecido pola lei, incumplimento da programación do contador con respecto a establecido no regulamento de puntos e medidas da legislación vixente con respecto a la creación de acceso de terceiros á rede, alteración das lecturas observadas pola distribuidora no histórico a través do uso de contadores sobre sistema de tarificación, sustitución de contador sin comunicación previa ao cliente, cousa que é moi grave, porque a insistencia por parte de Vegas en indicar que non ten obligación de comunicar ao cliente calquera actuación que vai a realizar sobre o equipo con independencia do réxime de propiedade, ainda está establecido que, cando, ainda que diga que os consumidores son propiedade de la A, Comisión Nacional de Enerxía, en informe do 26 de xullo de 2012, di que a distribuidora, ante calquera actuación que vai a realizar sobre o equipo de medida, independentemente da propiedade do mesmo, deberá notificar ao consumidor como responsable do punto de medida a fecha exacta en que se vai executar a actuación ao seu alcance. Pois non, tampouco. Exceso de facturación derivado en relación ao alugueiro do equipo de medida e as irregularidades que presentan as actuacións solicitadas pola distribuidora, etc., etc., etc. Pero hai toda outra serie de recursos, do que unha mostra é un expediente 2013-152 que recolle reclamación por suposta ilegalidade do tipo de contador instalado. Bueno, pois resulta que instalan contadores que son ilegais porque non reúnen as características, condicións, as exigencias establecidas na lei que regula este asunto. E tamén nese expediente se incorpora a resposta por parte da empresa implicada, evitando facer alusión aos efectos referidos, e complétase con informe elaborado por o Instituto de Meteoroloxía de Ourense, no que os técnicos correspondentes deixan constancia da falla de adecuación. E podíamos seguir reclamacións por a existencia un parque de contadores que non reúne as características exigidas por a regulación aplicable, en particular nos modelos en el total, están aquí indicados, non vou darles a murga coa lectura do que poden ler. Os contadores ensaiados presentan erros de medida. Existen dúbidas en cantos plazos nos que poden ser instalados determinados modelos de contadores e a todo se pode utilizar, de maneira que a Dirección Xeral de Industria e Minas trasladou o pertinente consulto ao Ministerio de Industria, aínda non contestou. Recoñece este ensayo no laboratorio, hai un ensayo no laboratorio na metrología, pero que non garante o correcto funcionamento, porque habería que facelo in situ e non se fai. Habería que comprobalo, contrastalo e verificalo in situ e non se fai. En ningún momento se fai referencia ao registrador de enerxía, que é un elemento que ten como función a clasificar enerxía registrada no contador e que precisa autorización administrativa polo Instituto de Control Meteorológico do Estado. Por tanto, hai toda unha serie de irregularidades. As reclamacións ante a delegación da dirección ou da consellería correspondente en Lugo foron inútiles, pero tamén os recursos a máis alto nivel tamén foron inútiles. Pero hai máis, é que como isto non lle interesa nada a Xunta,
Parece ser que aquí estamos no capitalismo feudal, do que se fala agora, por lo tanto, pois, son as grandes monopolios con grandes magnates nobiliarios no século XII ou XIII, os que mandan, e os servos, empezando polos menestrais, pois o executan, pois o señor José Manuel Rodríguez Torres, que é o director desta oficina, escribiulle o 12 de xulio de 2012 ao presidente da Xunta de Galicia solicitando a maior brevedade posible unha reunión para tratar un posible caso de corrupción e prevaricación por parte da Consellería de Dirección Xeral de Industria e das delegacións provinciais coas empresas distribuidoras e comercializadoras de enerxía eléctrica por todos estes asuntos. Naturalmente, nin houve resposta, nin foi recibido nunca, porque o señor Núñez ten abondo con recibir e bicarlle os pés e dai para arriba ao presidente. Gracias, de Gas Natural, que naturalmente é quen manda, e os cidadáns están para iso. Gracias, é gracias. Absolutamente inconcebible en calquer país onde haxa un mínimo de democracia. Gracias, señor Beiros. E o señor do chiste da Viena, ya sabe quen é. O segundo turno. O chiste no segundo turno, que non tiña mala pinta. Non tiña mala pinta.